Benvidos a Santiago, si, sí, do 14 ou 22 de outubro aquí en Santiago de Compostela e unha cita ineludible porque cando chega o outono primeiro está Curto Circuito despois está Galicreques despois chega eh, Cine Europa e unha chea de propostas despois do 14 ou 22 por fin chegan Galicreques e está a ver eu a, a programación e mm, un dos espectáculos que se vai programar é Mi Primer quijote de Teatro Arbolé e está a pensar que para levar 22 anos facendo un festival de, de, de Monique, que é un festival, o Festival Galicre, que é, hai que ter un pouco de quixote, non, Jorge Rey? Bueno, <laughs> non está mal. <laughs> hai que ter no, moito de quixote xa bueno. para eh, adicar a túa vida o mundo dos monicreques. Si, sí, uno nunca sabe moi ben si é un... quen dá o primeiro paso, non? Se si é un... o que atopou os monicreques ou eles eh, te escollen a ti, non? En todo caso, é unha profesión eh, moi agradecida, porque a parte da riqueza artística eh, de traballo, porque é unha profesión que mistura moitas artes, pintura, poesía, escultura, eh, eh, traballo manual, talla en madera, en fin, eh, pois pues é moi agradecida, non? polo público y... e... Non, eu dicía che máis senado de, o de Quixote, non, non, non tanto por, polo feito de que a profesión se xa máis ou menos lucida, senón porque, ao eh, final, o teu, eh, Se si, alguén que se dedica ás artes xa é algo como, como bastante complicado hoxendía ou de sempre. Pero, eh, aparte, o, o, teu labor en todos estes anos, xa non os de, os de galicreques, de que xa anteriormente tamén foi moito dignificar a, a imaxe dos, dos monicreques, non? Mm. Que a xente entenda que isto tamén é unha expresión artística, que a xente entenda que non soamente son planenos. A min gusta de moito cando poñedes idades recomendadas a partires de... Mm a partir de non quere dicir que soamente sexa un público infantil. Sí, sí. Sí, eh, realmente o, o espectáculo de, de Monecos empezou sendo un eh, para, para xóvenes e adultos. O sea, foi infantil, eh, despois, no? a partir do 1850, cando se empezan a facer eh, representacións palaciegas, digamos, no? de, dos monecos dentro das cortes, pero era un espectáculo moi vinculado máis á comedia del arte, que se facía en plazas, parques, e eran normalmente espectáculos críticos e satíricos sobre a sociedade. E cargados a veces de, de política, de moitas cousas. E o lugar de representación era, era el mercado era o lugar, o, o punto de encuentro onde a xente estaba entón aí había de todo bueno, Estou a pensar ¿no? que un dos últimos mm, escándalos máis desagradables eh, relacionados uh -huh. ca cultura for aquel dos, dos titiriteiros Sí, eh, sí unha causa desafortunada que realmente foi... Pero que se que os os cre que sempre foron ao final eso un vehículo uh -huh. a través dun boneco é moito máis sí. fácil... Sí, sí, unha... Un, de, bueno, de feito, nese episodio acabaron de, de... quedou confiscados os títeres os que foron detidos en realidad o que... <laughs> os que quedaron no, os, os titriteros e os títeres quedaron efectivamente quedaron presos, quedaron presos por lo que podían que por lo que podían dicir que dicir nesta nesta vixésima segunda edición de, de Gali Creques? bueno eh, nos eh, a partir de da vixésima edición empezamos a facer unha un poquito, bueno, pues reflexión do, do, do percorrido que levábamos dentro do festival, que como ben dices, comenzou sendo eh, máis de carácter reivindicativo e de amosar a xente de Santiago e da comarca o que é o, espe o espectáculo de Monecos, ¿no? a nivel eh, mundial porque nos parecía que era interesante que aparte dos nosos traballos e dos compañeros que traballamos aquí en Galicia veran xente pois, pues, de outros sitios, no? de África, de América, de Asia, en fin, de China. Eh, todo isto sirviu para enriquecer o público e eh, tamén para aprender a valorar o que se estaba facendo aquí. No? De feito, temos un nivel de teatro de monencos en Galicia eh, moi bo. Eh, a... y hay varias compañías especializadas sí sí hay, hay varias compañías especializadas y hay un grupo de está caramusio está cachirulo ca, ca, eh, cuca bueno cucas, que es un clásico para... sí. eh, cómo se llama eh, eh, títeres alacrán, a Xanela do Machín, eh, títeres ficciós... Que maravilla! O sea, un montón de grupos novos que, que foron sí. surxindo ao longo dos anos, no? E hai un grupito de 4 ou cinco grupos que te los atopas en festivais internacionais eh, pois por todo o mundo, no? Ahora foi o Festival Mundial de Títeres en Charleville Messiers, onde se reunieron máis de 200 compañías e o evento máis importante a nivel mundial de, de teatro de monecos e ali estiveron a xeneral do Ulla de Títeres Cachirulo, non? Eh, sabes, o sea, que te podes encontrar espectáculos de compañías galegas en calquer parte do mundo. Pero entón, a partir de aí, eh, nos, nos pareceu que, bueno, que, eh, que isto xa, xa, estaba un pouco consolidado, entón agora queremos empezar, bueno, pois pues a abrir un pouquinho máis o panorama, no? Eh, sobre todo, eh, intentar eh, non perder e os rapaces que de pequenos van a ver el patito feo, os tres porquiños ou dos uh -huh. contos populares ou un teatro digamos máis eh vinculado, non, á tradición de de la narración oral, eh e que despois cando pasa os nove, dez anos, pois pues parece que se queda enterra de nadie, ¿no? Porque ya no le apetece ir a ver el bandito feo. Pero eh, ahí hay un gran problema porque no, no solamente pasa no, no teatro pasa en la literatura. Sí. Eh, sí. Hay una desconexión que, que es muy difícil. Sí. Ese momento adolescencia ahí sí. perdes un público. Sí, nos intentamos ahora, eh, por ejemplo en este programa vas a topar pues espectáculos hay un espectáculo de marionetas de danza eh, sin texto. Eh, que apunta a ese público, hay eh, otro a novela de Manolo Rivas, la Perdida, eh, Un Matchbet. Eh, como tiña diño apuntado é claro. que, por sí, exemplo, sí. está eh Bala Perdida, que é un espectáculo con actores e marionetas. Hoxe estamos falando da 22ª edición de Galicreques, que se desenvolverá aquí en Compostela do 14, que é un sábado, sí. ata o 22 de outubro. Falaremos das actividades porque hai unha chea delas. Hai dende obradoiros, hai espectáculos para para todos os públicos e para todos os gustos. Eh, bueno, Compostela é unha festa de do dos bonecos do, do boneco. eh durante este tempo, do 14 ao 22 de outubro e tiñamos eso, por exemplo, Cachirulo e eh, ten un espectáculo Bala Perdida que a partir de nove, de nove anos con actores e marionetas que é un espectáculo de 72 minutos é casi sí. a duración media dun, dun espectáculo de, de teatro ou tiño aquí apuntado non sei exacta, aquí un Macbeck Macbeck, ya somos el olvido que seremos de, te, de a, lauda. A lauda Teatro que é unha compañía de, de Castela e, e León outro espectáculo de 75 minutos sí. e son historias que necesitan tempo para ser contadas. Claro. De todos todo modos, eh, o que pasa no teatro de Monecos, eh, tamén que cando os espectáculos eh, teñen ritmo, eh, son espectáculos grandes, eh, bala perdida, eh, son oito actores, eh, o sea, estamos falando de produccións No? onde pois, pues, hai moito cambio de decorado, hai moita acción, eh, o público pois, pues, está aí A mí me gustaría moito explicar, prendidor. aproveitar isto para explicar cando ti dices, en un espectáculo grande hai oito actores, se a xente, o mellor na casa, non, non se fa unha idea. Y bueno. Imagina unha pequena sí. empresa, que vostede ten que abrir unha, prim, unha pequena empresa e o primeiro que ten que facer é contratar oito empregados. Pois isto é unha montaxe de oito actores, e non somente oito actores, porque pois hai un director, normalmente hai un axudante, ou ás veces non, xente de vestiario. Ten sí, sí. o final, vostede monta unha pequena empresa que quere que polo menos lle viva un ano dando porque os beneficios teñen que entrar xa non aquelo das empresas convencionais xa. que eh, hai que darlle unha vida de dous tres anos non teñen que entrar xa os beneficios e eh, acaba de contratar oito persoas para que traballen na súa empresa sí, é un sí. gran espectáculo xa é un gran espectáculo, si sí. tamén é un espectáculo, merece porque a historia de Arribas é unha historia fantástica é unha historia tamén que moita xente coñece. porque un libro que estuvo a perdida dentro de, no sé en qué siglo ahora mismo da eso, uh -huh. era una de las lecturas, entonces muchos rapaces conocen la historia, o por lo menos lembran algo sobre estos piratas, E bueno, e despois que unha produción deste tipo, lo que non se, no se pode facer unha obra de pirata con un pirata, con un pirata, efectivamente. Eh, un pirata e horezo, é e se los comieron os tiburones. Eh, Aí <laughs> a nos fora a ver un espectáculo para nenos moi moi pequenos, creo que se chamaba Gloop Gloop. Sí, creo sí, que sí. era un espectáculo moi bonito, era moi visual, sí, todo con sí. con como con luces fosforescentes, sí, era moi sí, chulo. Sí. Porque ao final es o o teatro de bonecos eh non ten idades, eh no hm eh, mm, dende de moi moi, así como os, os nenos, pois pues, o cine sempre agarda a leválos cando, bueno, pois pues, xa que tenen unha un, un, mínima comprensión, eh. para o teatro, eh e aquí hai un exemplo, por exemplo, eh la Lara de, o sea, fai güe güe Eh é eh, un espectáculo para nenos de un a 5 anos, sí. sí, é un espectáculo eh en donde, bueno, pois pues, se conta unha historia moi sinxela dunha dunha rapaciña que non quere dormir, non? Entonces, como no quiere dormir, pues eh, empiezas a hacer cosas y <coughs> muchas de las, eh, pues para ese público eh, son muy próximas, ¿no? claro. ¿Eh? los, los, los patitos de, de la bañera, que tal, que, que no, que primero no quieres entrar, ¿no? Los que tenemos rapaces pues pasamos por esas experiencias, ¿no? Pero Primer, primero no quieres entrar la bañera, después no quieres salir. No quieres salir. ¿no? Pero un pouco o que quería dicir con isto, facendo fin capé, é, eh, é iso, que hai espectáculos que si sí son como moi determinados para, como este, ¿no? o hue que é para nenos e nenas de un a cinco anos, mm. pero que a maioría dos espectáculos deste, deste Galicreques 2017, ou desta 22ª edición de Galicreques do 14 ou 22 de outubro, a, a maioría deles son a partires de... Sí. Sí, es importante porque, eh, vamos a ver, a gente puede ir a ver cualquier espectáculo, ¿no? Eh, de feito pasa, que a veces en un espectáculo de bebés te encuentras pues, una pareja que ainda no tengo bebé. Claro. <laughs> no, pero que eh, se estará ahí. O gente que le gusta el teatro de Moneco, se va a ver eh, espectáculo de todas las edades. Pero eh, nos, por ejemplo, consideramos que los que espectáculos, por, eh, si, si se sabe... as edades, os que van dirixidos, pois se pode centrar máis e o público tamén aproveitar. E despois ese público difícil, especialmente difícil... Os máis pequeniños, no, os máis adolescentes, sí, perdón. Claro, sí. un rapaz de 11 anos, va sí. ao teatro a ver unha un, obra, ¿no? pois eh, le gusta estar entre xente... Eh, sabes, si se encuentra con bebés, si se encuentra con, no me claro. parece que no está en un sitio adecuado. Bueno, aparte que <laughs> que, que o teatro para bebés ten más eh hay que permitirlle certas cousas claro. que outro teatro non se lle permiten, sí, sí. como ausencia ausencia de silencio, non? Claro. Si hai Sí, sí, o de repente pois pues, uno se queda dormido ou outro está tomando la claro, teta. Totalmente. Eso, eso pasa, Porque ¿no? Porque son bebés, eso pasa. Eh eh é eh, de risco es el actor de A verdad que é un público extraordinario. Porque primero, eh os bebés, eh prácticamente toda a xente que fai teatro de bebés, ti falabas del espectáculo que é Glulu, Glu -Glu, agora sí. está Caramuso esa compañía sí. que fixo Glulu está con uno para bebés que se chama Redondo. Ajá. Eh no festival, eh bueno, pois pues xa se leva tempo traballando, entón, bueno, pois pues hai todo un clima de luz de sonidos moi apropiado para que os nenos estén tranquilos. Non é simplemente que o tema se xa claro. eh, sinxelo para no, os nenos, es, está estudado, hai moito... Entón, é, digamos, pues, asistir a unha experiencia eh, visual, sonora, táctil, eh, hai moita cousa de tocar, e ao mesmo tempo eh, hai, digamos, como outras escalas, ¿no? unas son para el bebé, E outras son para os pais e outras son para os irmáns, os que teñen 4, 5, 6 ou 7 anos, ¿no? E no seu conxunto se crea un público eh moi bonito, ¿no? Suelen ser espectáculos para público reducido. Claro. 50, 60, 70 persoas como moito, oh, entre pais e nenos. Claro. Entón, digamos que eh son funcións contidas, ¿no? Está todo, digamos, un pouco preparado para que para que a cousa funcione, ¿no? Falando de funcións, espazos Teatro principal, uh -huh. Fundación SGAE uh -huh. e o Centro Sociocultural de Santa Marta. Que uh -huh. mellora alguén chama a atención que non saben como é o Teatro do Centro Sociocultural de Santa Marta. É pues un teatro fabuloso. espectacular. <risa> eh, <risa> por eso por eso digo que mellora alguén que di, eh, por que non en Santa Marta, eh, non porque teñen un teatrazo. Eh. Teñen unha sala eh, que está moi ben, é eh, unha sala, pensada, bueno, é unha sí. sala das últimas que se fixeron sí. en Santiago, por lo tanto pois pues, se fixo pensando no teatro, entón é, é moi cómoda para traballar, para, para, para os actores e para os titiriteiros, e tamén para o público, non? Eh, ten unha boa capacidade, e eh, xa ten un mínimo equipamento técnico, e realmente, si sí, te encontras aí en un barrio un pedazo de teatro estupendo. E, bueno, é interesante eh, que, que ese teatro pois pues, teña programación, e xa o ano pasado fixemos ali algún espectáculo y este año pues repetimos porque realmente en Santiago tenemos una infraestructura que bueno que si podemos aprovecharla pues es eh, que tenemos que hacer que para y, eso está y también es muy importante descentralizar sí. no digo, a ver no digo que, que aparte en Santiago parece absurdo porque a distancia que hay entre pues el teatro principal es Santa Marta non sei, camiñando que poden ser 20 minutos, sí. que en calquera, que en calquera cidade do mundo eso está case estar ao lado, non? Si, sí, eh... sí, pero pode pode estar moita moita xente, vamos, hai E pois é que levar aí, as cousas aos os barrios, claro, que Hai un grupo do, de xente claro. que seguramente pues, vai a ir a Santa Marta e non vai vir ao teatro claro. principal, non? O eu que sei, non sei, me parece que é moi importante que o teatro eh intentemos eh bueno, primeiro dar oferta nos teatros como o teatro principal sí. que, una, que, é que é e tamén, bueno, pois pues, facer cousas en sitios para que a xente pues, pois poda, poda acudir, ¿no? Por eso sempre tamén facemos algunha actividade, pois pues, eso, ¿no? Na zona do Sánchez. Despois falamos en San Pedro. de eso. No, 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 de eso, no deso falamos sí. agora. Isto do contigo, teatro principal, xa dende seu telón é unha maravilla. Sí. Pero tamén hai que sacalo, sacar as cousas fora. Galicreques, do 14 ao 22 de outubro, 22ª edición, volven a Compostela e insistimos, o Teatro de Bonecos non é somente para cativos. Facemos un pequeno parón nesta conversa con Jorge Rey e continuamos co programa. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. Cinco plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, Guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Oxe na Librería Couceiro, o que temos en común en todas as publicacións é, é unha máxima. Cánto tempo levamos facendo isto? Uf. No sei, pero... Pero, pero, pero tempo, usano, sí. moito, moito tempo. <laughs> Pois podemos decir que a nosa a máxima sempre aquí nesta sección é que as publicacións das que falamos estean en galego. Sí, inda que algunhas veces metemos así algún... Pero si diría nos parece que son, moi interesante... Xusto, pero eu diría que son o 99% sí. en galego e hai un 1% en castelán ás veces. E normalmente ese 1% que si sí é ten que ver con Galicia sempre. Sí. Inda que estean castelán, el libro que ten algún tipo de relación, se xa o autor, se xa o tema... Ten... Bueno, ou unha vez que non. Os un especial que Nadal Que sacamos os pop-ups Bueno, porque aí xa era Por eso, vai nese 1% que... Era, era que un distín. especial Nadal de, sí, sí, de ideas de sí, sí, agasallo E no, sí. os libros sempre son contar. un magnífico agasallo Para alguén que, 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 que queiras ser agarimoso con el ou con ela E para un mesmo E un dos libros vai falar do bo Unha das publicacións que temos hoxe vai falar do bo e do importante Que son os libros para poder voar. Pois sí. Pero non comenzamos pero con iso. para o final. Efectivamente. Ixmos comenzar con outro. Neste caso, o manual básico de estalería de Patricia Janeiro, publicado por Positivas. Fíxose de rogar. Bueno, tardou uns pouquiños anos, pero non sabemos se si estivo todo este tempo escribindo. Bueno, pero de, de unha publicación a outra, en, en Galicia, pasaron nove anos. Sí, e... Eh, no. Do 2008... Do, no, do 2009 o 17... 8 sí, años. Sí, sí, estaba pensando. Pasaron 8 años. Pero bueno, quiero decir que no sé si estuvieras esos 8 años, no creo que estuviera los 8 años escribiendo este libro, faría otras cosas. No, me digo, fíjese de rogar en publicación. <laughs> en publicación. Sí. Bueno, pues en este caso, manual básico de Hostelería, que así a siempre vista, que, eh, lo primero que ves, pues igual pensas que se trata de un, de, un manual básico de un manual de, para, sí. alguien, para alguien que quiera ser, ¿no? Pues no sí. sé, desde barman, Carreiro, claro. barman, cociñero, que va cocinero, que es eso, ¿no? Algo de hostelería. Pois non, en realidade, isto é unha farsa que arranca na ficción e despois... Saca as cores a realidade, é o, contan... que... o que contan... Que... aquí na, na Comeza, pois, con unha camareira que traballa de noite, que pecha o paf e decide tomar a última tamén por aí e despois hai políticos polo medio <laughs> Que tampoco, mira, o libro non é moi grande, tampouco dá para contar moito moito sin sin descubrir toda a trama. Mira, Patricia eh Janeiro eh a súa segunda novela, que era eh a perspectiva del, desde porta, a porta, foi un un boom editorial indi, podemos chamarlle. non? Eh tiña moitos seguidores pola temática, eh, falaba de presos políticos, bueno, fora un libro con, unha certa polémica, eso sí, o que tivo foi uns, eh, uns auténticos fans desa, desa publicación sí, sí. tamén editada por, por Positivas. A todo agora, eh, non volverá a publicar, sí que fixera algunha publicación, como eh, un relato en, en Italia, ou traducido o prólogo dun, dun libro sobre un preso político irlandés, irlandés era así. E agora eh, volve con este manual básico de hostalería, que a min eh, os libros gañanme, aparte de polas historias, lógicamente por como comezan E este libro ten dúas frases tan magníficas. Comeza dicindo, os obreiros non poden ter cousas bonitas. E un pouco máis adiante di, comunista sí, pero ven que o verán pasado foi a Canarias con toda a familia. Sí, eso son dúas frasazas. Son frases, bueno, que resumen tamén un pouco, polo menos a filosofía desa de personaxe si así de entrada. O que ven sendo este manual básico de hostalaría é unha radiografía do Santiago actual. Eh, había un momento en que, por exemplo, atopábamos eh, unha carta dunha asociación de comerciantes que eh, da proliferación de indixentes. Eh, eh, unha nota por aí de prensa. Unha nota como nota final, de prensa, sí. Pero, pero bueno, eh, o mellor sempre é a retranca e a ironía para facer radiografías da, da actualidade. Pois eso, manual básico de hostalaría de Patricia Janeiro, que volve positivas ela a confiarse mutuamente e a sacar un novo traballo. Deste de falas ti, eh? <laughs> bueno, porque de entrada dis que me traes aquí. Efectivamente. Eh, a ver, é un tema que pode interesar ou non, o que, bueno, Empezamos, 50 décimas contra don Diego Cernadas, publicado por Laio Bento nunha edición de Xosé Fernández Salgado. É un ensayo. É un ensayo. Eh, a cuestión é que pode interesar xo non o, o tema das 50 décimas, uh -huh. pero o importante desta obra é que estas 50 décimas foron escritas, Bueno non, apare, non teñen nin autor nin data exacta, pero foron escritas entre o 1760 e o 1777. Ahora... No que son considerados os séculos escuros da lingua galega. Vásme, permite unha cousa. Eu décimas, por décimas entendo, as dos números e da, as da febre. Non, que son décimas? Entonces, si xos ensino, 2, 4, 6, 8, son 10 versos. 10 versos, vale, décimas. Un non podes bueno, saber de pues todo. Pois logo son eh, 50 Eh, grupos de... de dezersos, vale, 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 eh, a cuestión é que foron escritos entre o, o Nenos importante... Nenos e nenas, eso, que son as décimas, grazas a María Coudreiro. <laughs> a cuestión é que o importante desta obra é na nata escritas, na que foi escrita, porque están escritas en galego, nunha época na que supostamente eran os séculos escuros e non había publicacións, igual, a partir de agora, hai que facer unha pequena revisión sobre iso, porque están empezando a aparecer textos. Entonces son menos escuros do que parecía. Efectivamente. Eh polo visto si sí, se escribía en galego, aínda que prácticamente non se publicaba, claro. non se imprimían no se imprimía. esos textos. Entón en neste caso ademais é eh, o segundo texto máis longo que se coñece despois das coplas de Sarmiento e ten un galego, mm, o sea, ten calidade literaria, sí. ten un bo galego, eh, escrito íntegramente en galego, porque había algúns textos que a mellor facían entón realmente o importante é a época na a que foi época escrito, que e, foi escrito. Que estivese, e que e que e que estea escrito en galego, E o non? traballo que se fai sobre eles. Efectivamente, pois aquí, bueno, as en realidad, as 50 décimas era debía ser alguén que estaba en contra eh anualmente Don Diego Cernadas, que era coñecido como cura de Fruime, uh -huh. pois eh facía uns petitorios para recaudar cartos para a das Dores, da que era moi devoto. Ajá e debeu ofender a alguén ali nun desos de petitorios porque realmente isto é como unha, unha crítica con retranca sobre esos petitorios que el facía non? Pois, eh, tomou non dolle, moi mal dolle, porque para escribir... para escribir de 50 décimas Pois, si, sí, doulle, doulle Neste caso, a edición que de Xosé Fernández Salgado, a obra, polo visto, o manuscrito atopou un pouco de casualidade, facendo negacións na Fundación Penzol, Este, estes manuscritos estaban no medio de outros documentos que non estaban catalogados entón foi un pouco sorpresa eh, e o, o autor da edición o que fai eh, primeiro eh, na edición reproducese íntegramente a grafía que se utilizaba na época sí. eh, el dique como unha especie de edición paleográfica e <laughs> logo volvese a reproducir ca grafía actual e con moitos p de páxinas con moitas notas dando explicacións a eso. Pero, Vamos. A xa te digo, realmente o importante é que está escrito en nesa galego época. nesa época, e eso, a calidade literaria que ten, e o segundo texto máis longo escrito en galego nesa época. 50 décimas contra Don Diego Cernadas, a historia dunha vinganza que o final sí, rematou. Bueno, dito así parece que estamos <laughs> hay que falando dun libro. Todo hai que vendelo. De... <laughs> a historia dunha vinganza que acabou sendo unha mostra de que os séculos oscuros, pois, parece que as últimas Igual, indagacións... Sí, porque están aparecendo varios textos. Sí, el... seguían xa ser os escuros, pero un pouquiño un pouquiño menos. Referímonos a que, ainda que non se publicaba, sí que se escribía en galego. Imos voar. Pois pues neste caso voamos con un libriño de Rocío Benilla que se titula Montaña de libros máis alta do mundo e o protagonista é Lucas e Lucas gusta lle moito voar E Lucas Entonces, está RQR con que quere voar e probas Intento, fai as de, bueno, Siempre está absorto mirando para los pasajeros o para los aviones. Hay un h de as con papel, con cartón, con plumas, pero ninguna boa. Hasta que pide a Papá Noel cada ano unas plumas, pero unas as. Unas pero as. cada vez, Cada una que lle manda no sirve. ¿Tiene a Papá Noel un. Papá Noel, no, exactamente. No era Papá Noel, En realidad, que de era. mamá y su Aquel día hay muchos sheitos de boa. Y, y un libro. Y deles... un libro. Un libro. E entón Lucas, pouco a pouco vai facendo a Bailendo. montaña máis alta de libros con todos os libros que vai lendo, ata se, ata que se decata do outro xeito que hai para voar. E deixámolo aquí porque ten moito que ver ca imaginación. Ao final o libro é unha metáfora maravillosa sí. sobre o poder para voar da imaginación. Bueno, é, un, é un álbum ilustrado. Sí. de que non enseñamos nada, pero bueno, é un álbum ilustrado tamén para pequenos. Ben, ben bonito. Ten unha, unha ilustración que a min gustou -me especialmente. Me Creo que xa está máis adiante cando xa meno xa está a ler con choiva ou algo así. Bueno, a topareina. Xa verás como... Bueno, a todo isto neno vai lendo, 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 lendo e cando se acaban os libros chegan incluso este. a, a, todo, a os, os veciños. este a ben todo. bonita. Dentre de mentres Lucas allou a todo aquilo seguía a ler e a ler sen parar. E canto máis lía, máis boaba. Oxe, eh, Non, presenta... de momento non boaba, mentras leía. Despois... Despois sí, pero mentres era... era <laughs> no a, non era meto. consciente, sí. A montaña de libros máis alta do mundo de Rocío Bonilla. Isto está editado por Algar. Algar. Tamén tiñamos 50 décimas contra don Diego Cernadas, de edicións Laio Bento, un ensayo sobre uns textos que... Eh Un manuscrito. Un manuscrito de aparece, sobre eh? so, en na época do do séculos escuros onde parecía que case non se escribira en en galego e eh, van aparecendo algunha cousiña, e o regreso de Patricia Janeiro a literatura con este, bueno, a a novela con este manual básico de hostalería editado por Positivas. Até a tamindeira semana. A ah, unha cousa, eh? tes unhas zapatillas preciosas. Sí, eu creo que che gustan, pois parecen as túas, verdad? Claro, son moi parecidas, non se ven porque o plano queda por aquí, pero que hoxe levamos as zapatillas ben bonitas os dous porque son case son semellantes unha da, da unha das outras. Ata vin, Ata vin semana. Ir a semana. Ata semana. Hoxe no programa estamos a falar con Jorge Rey de Galicrec, que es da 22ª edición, que se vai desenvolver aquí en Compostela, do 14 ao 22 de outubro de 2017. Cando aparece o nome de Jorge, debaixo aparece www.galicreques.com de e aí teñen toda a información de todo o que estamos a falar el maiseu. Falábamos de descentralizar as funcións de que uh. eh, estaban na, na SgaE, na Fundación Esgai, que están no principal, que, bueno, que todo luce un poquinho mellor no principal, pero hai outros espazos, como o Centro Sociocultural de Santa Marta, pero non somente iso. Eh, Galic y Creques é eh, eh, como moito máis longo Porque vai chegar a diferentes espazos Dos que falaremos agora Fora dos teatros convencionais E acabará incluso na Marinha sí. Pero isto deixámolo para o da Mariña E deixámolo para despois eh, Mientras que o festival se está a desenvolver mm. volve a ver a expo exposición Porque durante todos estes anos Fuches mm. facendo Si, sí, este ano imos ter tres exposicións ¿no? Una É eh, moi interesante Sobre marionetas de África que va a estar en la biblioteca Ansel Casal, Ajá. Eh, a partir del día 13 hasta finales de mes, eh, donde se pueden ver eh, todo tipo de marionetas eh, de fío, de varilla, monecos grandes, y bueno, son muy espectaculares, ¿no? con toda esa potencia de color y de, sí. eh, y de textura eh, que, teñen, eh, que tenga cultura africana, ¿no? Eh, despois imos ter eh unha exposición no Ambigudo, Teatro Principal, Ajá. eh, para toda a xente que pase por alí, eh, onde íbamos facer unha pequena mostra, eh, do, do que son os traballos en, en talla de madera. eh? Eh, íbamos ter varias marionetas e varias pezas de diferentes tallistas, eh, varios de aquí de Santiago, eh, un deles un rapaz, eh, digamos, novo, da nova generación de titiriteros, Borxa Insúa, de títeres alacrán, entón queremos que a xente vexe un pouco o proceso eh, de construcción de talla e unhas cuantas... Pero, vexe o proceso de construcción? Sí, ves como de como, repente como pues, no un, tocho, de un tocho, o tocho un poquito tal, despois se lleva sacando Ajá. a forma a cabeza, van aparecendo a nariz e os ollos, e acaba... e a marioneta. Que chulo. E ¿no? despois unha mostra de marionetas de, de madeira. madeira. ¿no? Algunas vaciadas, outras eh, pulidas, outras xa con un acabado destucado... De tipo cerámica, outras uh -huh. máis rústicas, no, digamos que un pouco o tema é eh, a, a madeira, no? Eh, porque eh tamén nos gustaría recuperar, na medida que sexa posible, eh a tradición que había en Santiago de tallistas, no? O sea, aquí en Santiago se tallaba habido Había tradición muitos, de tallistas. Moito, moitos talleres eh que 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 tallaban madera, sobre todo facían figuras, claro. claro Santiago. Eh, había imagínate. moita moita figura eh e o sea, claro. eh religiosa, bueno, aparte, aparte pero, de claro, imaginería e figuras. Imaginería, non me saía a palabra. Claro, que se vendían, había un taller aquí por aquí, para aquí, aquí por el centro eh había varios talleres, eh por concheiros tamén. Claro que facía unha cousa, facía outra. Claro, e claro. eh todo isto, bueno, pois pues, foi indo a menos e eh, empezaron a aparecer las resinas e estos materiais malditas resinas, sí. <laughs> entón claro, que pasa, que unha figura tallada de madera pois pues, de este porte, no, pues, ten un prezo e se si é de resina, pois pues, vale, non sei, 100 veces menos. Eh, entón claro, todo isto pois pues, foi perjudicando a esta xente e por desgracia no, non non ganha relevo, non hai xente mm. nova, no, que Eh, y un poco a una exposición reivindicativa. De, sí, eh, vamos a reivindicar un poquito ¿no? a Madeira, a los tallistas. Y también intentar, eh, porque próximamente queremos organizar unos cursos de talla eh, y ver si, bueno, pues igual hay cuatro o cinco rapaces que hay na, o rapazas que ainda no saben qué van a hacer y, y dicen, bueno, pues mira, voy a hacer. O, o curso de artes e oficio de maestro Mateo de Talla, e despois me dedico a isto, que é moi interesante, e ademais, eh, realmente, unha peza de madeira non é o mesmo que unha peza de plástico. Non, no, non, no, no, te, ten outro encanto. E <laughs> a terceira exposición? E a terceira exposición vai ser na SGAE, eh, na, na sala de exposición da SGAE, e é unha exposición que fai, digamos, un percorrido nos últimos eh, xa non sei se son 30 ou 40 anos de teatro de bonecos, non? Hai eh, cartelería e marionetas do finais dos anos 70, Eh, hasta hoxe hasta actualidade entón aparecen aí os primeiros cartéis eh, por exemplo de Monicreques de Cucas de Trécola eh, de Viravolta de Cachirulo as primeiras compañías que, que empezaron a, a funcionar aquí non? e como acabades na Mariña? Bueno, pues, o festival eh, xa dende fai anos ten eh, unhas extensións e eh, unha delas Eh, que xa vai para 13 anos, anos. e eh, o Consorcio das Mariñas. ¿no? O Consorcio das Mariñas e eh, aglutina nove concellos eh, da, da comarca de, de Coruña, eh, que están Arteixo, Abegondo, Carral, Sada, Oleiros, Betanzos, Eh, cambre, Ulleredo, e cambre valos decir todos valos decir e avegondo premio máximo e entón nestos concellos pois pues, se fan eh, representacións tamén das compañías que veñen os galicreques, non? Eh, unha programación digamos un pouco máis dilatada no tempo, claro. eh? Arrancou xa e acaba o 4 de novembro, eh? Eh, tamén eh hai catro exposicións en en Oleiros En Arteixo, en Bergondo y en Carral, de eh, Monecos y Cartelería, dos 13 años que le van, van. haciéndose eh, estas funciones. ¿no? Y Galicreques ten un premio especial, o sea, un premio Galicreques. Y este año toca, ya a compañía Granaína. Eso, de Graná. De Graná, que si no ha visto Graná, no he visto nada. nada decía, ¿eh? No sé, pero si hay dos eh, lugares en no el mundo donde realmente. Uno pode estar a gusto para vivir, me parece que son Santiago e Granada. Granada, son, sí. Son dos cidades moi, moi, moi... E o di un argentino. Sí. o di un argentino. Sí, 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 sí. Son moi fermosas, moi fermosas as dúas, ¿no? Bueno, pois pues, eh, sí, eh, nos, eh, nos festival, Asociación Cultural Barriga Verde, todos os anos quere, eh, digamos, que poner en valor eh, o traballo de unha compañía, de un grupo de xente que fai algo, digamos, que, que sale que va un poquito máis alá do convencional, eh, do convencional sí, claro. o convencional ou de por suposto o valor importante que ten o feito de facer unha función, o ter un espectáculo de éxito mm. ou un texto, etcétera, ¿no? Entón este premio, digamos que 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 vaya a a, a cousas, a feitos, a, a compañías que trascienden un poquinho isto e son un beneficio para todo o conxunto do teatro dos bonecos, ¿no? Este ano, etcétera, que é unha compañía eh, que ten unhas raíces moi importantes no teatro de títeres, o tío avó de, de Enrique Lanz eh, foi o titiriteiro que fixo os títeres de Lorca, eles teñen unhas exposicións eh, brillantes, sobre, fixeron todo un traballo de recuperación, eh, fixeron unha instalación eh, no Museo das Ciencias de Granada que se tuvo que eh, prorrogar, prorrogar. un ano máis, eh e é unha compañía eh, realmente que está facendo unha contribución ao teatro de Monecos moi importantes. Traballan moito con orquestas sinfónicas. Un dos últimos espectáculos deles é eh, o Carnaval dos Animais, eh con eso con unha orquesta de 48 músicos, eh o mesmo que fixeron con eh con a aventura del Quijote, del retablo de Maese Pedro. E eh, van a actuar tamén aquí Van a actuar aquí van a actuar Ah, si, sí, El alma del pueblo El Ah, era esta pueblo. que che dicía O que tiña tan boa sí. pinta <laughs> sí. E que antes de comenzar <laughs> Dixenlle di a Jorge Ten unha pintaza esta, esta, esta peza de teatro sí, sí. Que pon que son Moniquera que ese cine documental Sí. sí, sí, es una Son estes sí, A ah, sí, esto sí. non o perdo, eh Non, eh, non, non, no. eso hai que verlo Hai varios espectáculos O 21 as 9 media 21 de outubro as 9 media Hay varios espectáculos que, digamos, misturan, ¿eh? o sea, hay, hay espectáculos tradicionales, pero hay espectáculos también que misturan novas, no <coughs> tecnologías no sí. o... no, no a estos a... de narrar simplemente. Sí, claro. sí, o mismo que tenemos uno de Marzu sobre la comedia del arte. Eh, otro sobre La Funiste, una compañía francesa que trabaja malabares con acrobacia y títeres, eh, monecos eh, digamos que, se, que se crean ahí en un momento a través de los elementos. Entonces, digamos que un poquito es, bueno, pues, amosar un, un panorama amplio. eh, do Teatro de Moneco. Que tío, no? cos títeres de Luba e os títeres de... De Bariño. Sí, sí, pues estaban moi ben, eh, siguen sendo moi chulos, sí. pero que isto evolucionou xa... Sí, eh... Sí, estamos en, en, outra, en, outra... En outra era. E para descubrir eh, a vanguarda de todo referente aos, aos Monicreques, o Teatro de Bonecos, a decimosegunda edición do Festival Galicreques do 14, do sábado 14 o 22 de outubro aquí en Compostela Jorge Rey, moitas grazas ya. por vir e por eh, levar a cabo isto que no que están A Asociación Cultural Barriga Verde, o Concello de Santiago, a Gádica, a Xunta de Galicia, a Deputación da Coruña, o INAEN, a Fundación Esgae e a Fundación Eugenio Granel. Estas son moitas portas a que hai que chamar ano tras ano, porque isto realmente hai que chamar ano tras ano, de novo. Bueno, sí, de, de logo eh, hai que hay que facelo, e despois, eso, temos a colaboración que, por exemplo, na Fundación Granel, onde facemos as mesas redondas para mm. falar eh, de festivais, de escrita, de dramaturgia, a verdad que A cidade eh, tamén te dá moito. ¿no? Ya, eso é es un festival que está moi na cidade, por isto non o falamos. Tamén haber obradoiros Gradoiros, que xa nos sí, dá sí. tempo. Eh, sairán os cabezudos tamén. Sairán os cabezudos, por suposto. Claro. Habrá eh, unha carpa na Alameda ao fin de semana, ben resabo e domingo. Eh, Teremos unha carpa na Alameda para os espectáculos de rúa, por si chove, o sea que está todo previsto. Moitísimas grazas. Grazas a vos. Esperamos. Pois, esp non, esperanos que imos, eh? eh agardo que, que todos disfruten de Galicreques. Non é simplemente espectáculos pracativos. Hai espectáculos pracativos, pero ao final hai espectáculos para xente que lle guste a arte. E, e espectáculos, eso, moi, moi para, todo para todos os gustos. Hai todo tipo de espectáculos. Falábamos antes. Hai dende un, de, de un Macbeth ata eh, bonecos con, eh, con cine documental ata o primeiro... Un a primeira versión dun Quixote. Xa saben, Gali Creques, do 14 o 22 de outubro de 2017, aquí en Compostela. Non o perdan. Nos marchamos, continúan ca programación de Correo Televisión. Se xa moi felices. Elixe Galicia.